Hola, boa tarde a todos e a todas. Mira que entre hoxe e onte nos atopamos moita xente, falamos moita xente que lle debemos moito profesionalmente a Xosé Manuel. Ti sempre tiveches un apoio profesional moi importante da súa man. Totalmente, porque que eu medrei con el. Estou me escoitando en retorno super incómodo, pero vou intentar falar despaciño para que se me entenda ben ou para que eu me exprese ben. Pero, efectivamente, con 8 anos no Teclete que comenzaba esa nena que lle encantaba cantar, ¿no? Que foi Tecletequele, Teclexou, todos os concursos onde podía haber, e onde tamén realmente estaba Piñeiro, estaba el. Foi algo que entendese momento primeiro, pois, non se separou de min, non? E, ao final, ese hobby daquela nena foise convertindo no que era a miña profesión e todos os pasos os foi seguindo el, sempre dándome moi bons consellos, pendente sempre do que eu facía e do que non facía. Por iso que repetirémonos a menudo todos os que seguramente estamos ahora saindo na televisión, pero que os artistas, actores, humoristas que en gran parte da televisión de Galicia e de Galicia estamos ahora vivindo do noso, gran parte, moita parte ya debemos a él, ¿no? E eu sempre estarei sumamente agradecida. Dou fe, artista, de que é verdade todo o que estás dicindo, non? Porque eu tamén tive a sorte de verte medrar artísticamente dende moi nena e da man de Xosé Manuel Piñeiro, porque eu estaba moi en contacto con Xosé Manuel, el faloume moitísimo de ti. Sei que lle debes moito profesionalmente a Xosé Manuel Piñeiro, pero sobre todo, a túa nai. Porque túa nai era a que te levaba de nena a Xosé Manuel Piñeiro, a este concurso, a este programa, era que estaba insistindo aí todos os días e noites ata ver a súa filla convertida en artista, non? Así que ese recoñecemento para túa nai, que foi a que moveu os fíos, pero sobre todo para un lince, porque tiña un ollo clínico para descubrir grandes artistas como a ti neste caso, Xosé Manuel Piñeiro. Sí, sobre todo dar esa oportunidade que cando é o máis difícil e o máis complicado nesta vida é apoiar algo que realmente ainda non está, que está florecendo, ¿no? E sen dúbida el o fixo comigo e con tantos outros que vos vou dicir. Pero agora a verdade é que a amizade profesional iba moito máis alá e realmente para min foiseme unha parte moi grande de min. Era algo noso, pero creo que desde Eurovisión, fixadevos que creo que a miña unión con el aínda se fixo máis grande, Vivimos, pois eso, momentos eurovisivos moi especiais, e agora que pasou o tempo e pasou o que pasou, digo, pois igual o dir a Eurovisión foi como un pellizco de agradecemento, non, para él, porque él era se eu estaba feliz, él estaba super feliz de que fora eu a escollida nese ano, non? E ser a súa nena que iba a Eurovisión por fin, non? A súa nena, literalmente, porque... Que sabedes todos que era super eurofan, non? E por iso que, non sei, eu hoxe estou con tantos sentimentos encontrados, tanto vacío, pero tamén moita satisfacción, porque eu veño agora, estou no coche, que por certo estou incomodésimamente falando porque me estou escoitando en retorno, pero volvendo da Allariz, eu conto unha anécdota que además empúxome aí no corazón a que vaya máis a mil, pero a miña última mensaxe con el foi a semana pasada na que eu lle enviei, porque sempre lle enviaba as cancións que iba a sacar, sempre facía un feedback con el, un chequeo de oye, escoita, a ver que che parece e tal, e sempre me contestaba, e esa semana, na semana pasada non me contestou, e digo, ai, que raro. Entón mandei unha mensaxe e oye, a semana que ven te chamo. E justamente onte, cando pasou todo o que pasou, fun a abrir a miña senda e tiña chamar a Pi. Entón, aínda se me encolleu máis o corazón, e hoxe, cando fun ao tanatorio, a súa irmá, unha da súa irmá, me dixo que sepas
que escoitou a túa canción, que foi a última canción que escoitou, foi a túa canción, que lle encantara e que fora a miña. Que emocionante, dende logo. Imagínate. Ai, Lucía, estamos vendo imaxes de hai moitos anos cando eras unha nena, por iso sempre te chamaba a súa nena. Vemos imaxes de agora, toda unha vida, non? Acompañándote dun xeito ou do outro, moi presente para ti e ti para él. Falanos desa última mensaxe que non tivo resposta, pero non sei cando foi a última vez que tiveche a oportunidade de estar con él, de compartir con él, porque sabemos que cando podíades, gustabas xuntarvos e poñervos ao día, digamos. Sí, tal cual, o de poñerse o día era unha frase moi dele. Falei con el no Nadal, xusto ao comezo do Nadal, que falei aínda, bueno, pois dixo, bueno, aquí estou xa, sabes, loitando duramente, pero el, por eso que nos levamos toda esta sorpresa tan grande e este susto que queremos despertar e que non se pode despertar porque é unha realidade, pero claro, é que el sempre era como que sigo na loita, sigo, e a realidade era que era outra, non? Entonces, sí, ese foi o último o momento de falar xuntos, sí, foi xusto antes do comezo antes do Nadal. Como definirías a Xosé Manuel Piñeiro, Lucía, ti como artista que viviches tanto con él dende moi nena ata agora que estás aí arriba, como definirías a Piñeiro? Pois mira, eu definiría como unha persona moi honesta. Eu diría que el decíache as cousas que realmente el pensaba, el sentía e era de verdade. E se o decía era porque realmente o sentía, non? Eu creo que a honestidade, que parece que hoxe en día parece está en peligro de extinción, eu creo que a honestidade xa, non sei, ese de darlo, de dar o mellor del, no? E todo o que podía el ofrecer positivo a outra xente, que podera sacar partido esas persoas, el o facía, non? Era unha persona moi super, moi todo, moi extraordinario, todos superlativos se me quedarían cortos para definilo. Moi grande, e dai o grandísimo valeiro que nos deixa. Lucía, moitísimas grazas. Non podo deixar de pensar na frase que nos dixestes, que parte de ti marcha con él, porque creo que a terceira persoa que me conta iso en 2 días, e tedes razón, é dicir, parte de nós, os que comezamos a traballar con él, pois da nosa historia marcha con él. Pero quero pensar que parte del tamén síguennos, e eu estou convencido que contigo así é. Lucía, unha aperta moi grande. Un bico enorme, vémonos prontiño. Biquiño. Ben, a moción de Lucía Pérez, unha grandísima artista, unha artista nosa e unha artista que medrou con Xosé Manuel Piñeiro. Dicíamolo antes, estamos pendentes esa despedida con o noso compañeiro, a Xosé Manuel Piñeiro, e ali está o noso compañeiro tamén, Antonio Mosquera. Contanos.